A todos e a todas e benvidos ao pleno ordinario número 7 do 25 de xuño de 2026. Antes de nada, desculpar os compañeiros Mario e Damián que por motivos persoais hoxe non poden estar aquí. Antes de proceder coa orde do día, temos que votar a inclusión do punto terceiro, que é a declaración institucional de apoio ás veciñas e veciños da Ribeira do Maio e Artón no proceso de desafectación e allamento das parcelas excluídas do dominio público marítimo terrestre. Xa se comentou na comisión que se ia incluir este punto na orde do día, pero que era necesario votar a orde do día porque non puido ir o texto íntegro á comisión. Entón, nada, turno de palabra sobre a orde do día que se propón con esta inclusión. Partido Popular? Nós non temos ningún problema en aprobar a inclusión desta declaración institucional de apoio ás veciñas e veciños da Ribeira do Maio e Artón no proceso de desafectación e alleamento das parcelas excluídas do dominio público marítimo terrestre, un proceso no que se leva xa moito tempo pelexando e creo que é moi necesario que sintan os veciños afectados que contan co arroupo e co apoio de toda a corporación. Partido Socialista, sobre a orde do día, a inclusión Sí, do punto na orde do nós día. tamén non pode ser de outra maneira que estamos de acordo en presentar este apoio aos veciños e veciñas da Ribeira de Maio para que sexamos quen entre todos de recuperar ou de legalizar, vamos a dicir así, estes terreos que xa deberon estar desde fai un montón de tempo legalizados e ser propietarios os seus donos reales, que son os veciños. E non, vamos a votar a favor, claro. Ben. Señor Lago Álvarez? Nada. Ben, pois se todos estamos de acordo non damos xa a segunda rolda e pasamos a votar. Votos a favor da orde do día? Ben, pois entón queda aprobada e agora si xa pasamos a parte dispositiva como tal. O punto primeiro é a aprobación das actas anteriores a número 5 do pleno extraordinario do 8 de maio de 2026 e número 6 do pleno ordinario do 28 de maio de 2026. No mes anterior deixamos sobre a mesa a acta que se presentara. Entón, tráense agora, que era do pleno extraordinario, tráense agora outra vez a debate as dúas. Partido Popular, sobre as actas, ten algo que... Pois si, nós pedimos que se especificara que a súa terceira chamada á orde foi porque eu contestei unha pregunta que me fixo, non o inclúen e non estamos de acordo con esa non inclusión. Ben, de acordo. Partido Socialista, sobre as actas. Señor Lago Álvarez, sobre as actas. Nada, que... Ben, vostede di que foi unha pregunta e unha apreciación súa. As actas teñen que reflectir o que pasa literalmente e como xa lle dixen, a acta queda recollida no vídeo e calquer persoa pode ver o que pasou ou o que non, según a videoacta, que ao final é o que pesa, por iso non se modificou. Como ben sabe, as actas non as redacta a alcaldía conformas, pero redáctanse por parte da Secretaría e a alcaldía está conforme con como a Secretaría redactou a acta. Segundo turno de intervencións, quer aportar algo máis? Pois non... Sí que se modificou, se incluíron algunhas cuestións que sí que se comentaron na mesa anterior, a acta sí que se modificou respecto da que trouxeron no pleno anterior. Seguimos insistindo en que nós queremos que conste que esa terceira chamada foi porque eu contestei unha pregunta súa que me fixo directamente e eu, de forma espontánea, contesteina e eso para vostede foi unha falta a orden e me expulsou do pleno. E queremos que conste así na acta. Rematou? Sí, gracias. Partido Socialista, algo máis que dicir sobre acta? Señor Lago Álvarez? Nada máis. É a súa apreciación, como xa lle dixen, que non quira ver pode comprobalo na videoacta, que é o documento máis fidedigno que temos, que aí xa non caben nin apreciacións, nin opinións subxectivas. Está recollido no vídeo e está recollido no vídeo. De aí a importancia das videoactas e de que a acta sucinta recolla os puntos de acordo e non o debate. Entón, pasamos agora a votar as actas, vámolas a votar por separado.
Aprobación da acta anterior, número 5 do pleno extraordinario do 8 de maio de 2026. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Vamos a volver a votala, xa que hai empate. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Pois queda aprobada co voto de calidade da alcaldía. Ben, pasamos agora a votar a segunda acta, que é a número 6 do pleno ordinario do 28 de maio de 2026. Hai alguén ten algo que engadir sobre esta acta? Nada, gracias. Ben, pois pasamos a votar. Votos a favor? Abstencións? Pois queda aprobada a acta tamén número 6. O segundo punto é a declaración institucional con motivo do Día do Orgullo LGBTI+, do 28 de xuño. Maruxa, cando quieras. Bueno, antes de nada, hai un erro no ditame da comisión, acordouse cambiar a nomenclatura que é a que vimos acordando dende fai varios anos, en vez de LGBTI ou LGTBI, que está en algunhas partes, simplemente LGBT. Dito iso, paso a lela. Como cada 28 de xuño, o Concello de Muros somase a conmemoración do Día Internacional do Orgullo LGBT, unha xornada de memoria, reivindicación e compromiso democrático. Esta data non é unha celebración baleira nin unha simple efeméride institucional. É o recordo dunha loita colectiva contra a discriminación, a persecución e a violencia sufridas durante décadas por miles de persoas polo simple feito de amar, sentir ou vivir dunha maneira diferente a imposta polos prexuízos sociais. O orgullo naceu da rebeldía fronte á injustiza, naceu da valentía de quen decidiu erguer a voz contra a represión, o silencio e a exclusión. Grazas a esa loita conquistáronse dereitos fundamentais que hoxe forman parte da nosa democracia, dereitos que non foron regalados, senón gañados mediante o esforzo, o activismo e a mobilización social. Porén, os avances acadados non son irreversibles. Nun momento no que medran en Europa e no Estado español discursos reaccionarios que cuestionan dereitos fundamentais, banalizan a discriminación e sinalan as persoas LGBT como inimigos culturais ou políticos. É máis preciso que nunca que as institucións públicas se posicionen con claridade. O Concello de Muros afirma de maneira rotunda que non existe neutralidade posible diante da intolerancia. A democracia non pode ser equidistante entre quen defende a igualdade e quen promove a exclusión. Os dereitos humanos non son unha opinión nin unha ideoloxía, son a base da convivencia democrática. Condenamos expresamente calquera manifestación de LGBTfobia, xa sexa en forma de agresión física, acoso, discriminación laboral, discurso de odio, exclusión social ou violencia simbólica. Resulta especialmente preocupante o incremento das mensaxes de odio difundidas a través das redes sociais e determinados espazos políticos e mediáticos que alimentan un clima de hostilidade contra persoas que simplemente reclaman vivir en liberdade e igualdade. A realidade demostra que moitas das persoas LGBT, especialmente a mocidade e as persoas trans, continúan sufrindo discriminación, insultos, acoso escolar, dificultades de acceso ao emprego e problemas de saúde mental derivados da estigmatización social. Esta situación exixe unha resposta firme das administracións públicas. Por isto, o Concello de Muros comprométese a reforzar as políticas municipais de igualdade e diversidade afectivo-sexual e de xénero. Desenvolver campañas permanentes de sensibilización contra a LGBTfobia e os discursos de odio. Impulsar programas educativos que promovan o respeto á diversidade dende as primeiras etapas formativas. Garantir a formación específica do persoal municipal en materia de igualdade, diversidade e dereitos humanos. Apoiar as entidades e colectivos que traballan na defensa dos dereitos das persoas LGBT. Visibilizar a diversidade como un valor democrático e unha riqueza social que fortalece a convivencia. Promover protocolos eficaces de prevención e actuación fronte ás agresións e situacións de discriminación. Estudar a posibilidade de personarse... acabou os compromisos. Estudar a posibilidade de personarse xudicialmente en causas de agresión verbal ou física que atenten contra os dereitos das persoas LGBT e que se dean dentro do termo municipal do noso Concello. O Concello de Muros considera que a defensa dos dereitos das persoas LGBT é unha cuestión de democracia, liberdade e xustiza social. Non se trata de
conceder privilexios a ninguén, senón de garantir que todas as persoas poidan vivir con dignidade, sen medo e en igualdade de condicións. Neste Día Internacional do Orgullo LGBT, reafirmarmos o noso compromiso coa memoria de quen sufriron persecución e coa loita de quen continúa defendendo os dereitos humanos fronte aos intentos de retroceso, porque unha sociedade verdadeiramente libre non é aquela na que a diversidade é tolerada, senón aquela na que a diversidade é respectada, protexida e celebrada. Muros non dará un paso atrás na defensa da igualdade, da liberdade e da dignidade de todas as persoas. Porque os dereitos humanos non se negocian, porque a igualdade non admite excepcións, porque fronte ao odio, máis democracia. Este é a proposta de texto que finalmente se aprobou na comisión informativa. Bueno, para poñer un pouco en contexto, levouse a comisión informativa por parte deste grupo de goberno a proposta non, a declaración institucional que propuñía a FEM, a Federación Española de Municipios e Provincias, que era un acordo tácito que tiñamos neste plenario para os días relevantes, como pode ser o 28 de xuño, e o señor Lago Álvarez fixo unha aportación, un cambio, unha emenda a totalidade, como lle queiramos chamar, con este texto que acabo de ler. Saleu ditaminado favorablemente na comisión, entón é o que se trae aquí como proposta de declaración institucional. No que se refire ao texto, desde o noso partido, evidentemente estamos a favor, xa votamos na comisión a favor do texto e non imos facer outra cousa que non sexa votar a favor neste plenario, mais resúltanos non sei se dicir que foi misterio divino, que foi unha premonición do señor Lago Álvarez, porque moitas das cousas que aquí se expresan, por desgracia, sucederon durante esta semana neste Concello. Fálase de que non se pode tolerar ningunha mostra de LGBTfobia, xa sexa, unha agresión física ou como violencia simbólica e demais, e, por desgraza, o luns pendurouse a bandeira do orgullo do mastro do parque de aquí de Muros, o día seguinte pola mañán desapareceu. Evidentemente esa é unha mostra de odio cara a un símbolo que costou vidas. Despois fala tamén do aumento das mensaxes de odios cando despois dentro dos perfiles das redes sociais do Concello se subeu unha publicación facendo visible este feito e dicindo claramente que estas cousas non se poden permitir, e os mensaxes e os comentarios que están verténdose nesa publicación cada vez son máis un clima de hostilidade. Creo que se queda curto, a verdade, é odio difundindo palabras de persoas que se agochan detrás dun perfil social. Entón, non sei, eso, si o señor Lago Álvarez ten unha bola do futuro, porque a verdade é que ven como anelo o dedo esta declaración. Non o comentei, pero, cada un de vós ten no seu asento un abano que mandaron dende a Deputación da campaña de liberdade de ser e sentir, que é a campaña que está adherida a este Concello dende fai varios anos, no cal cada ano traen un tipo de material. Un ano foron pulseiras, outro ano bolígrafos, ou este ano habanos, pois para visibilizar tamén que non pasa nada, nin lle vai dar alerxa a ninguén ter as cores do orgullo preto e próximas. Independentemente diso, hoxe aprobouse no Congreso dos Deputados a penalización, que non quero dicilo mal, das terapias de conversión sexual, é dicir, que entren dentro do Código Civil como delito, o sea, que este tipificado. Aquí, perdón, que non o quero dicir mal. O Congreso aproba a lei que castiga con cárcel as terapias de conversión LGBT. Foi a votación hoxe, aprobouse con 178 diputados a favor, 32 en contra, un partido de ultradereita e o Partido Popular abstívose nesta votación. A norma que quere incorporar é o Código Penal, que este tipo de métodos que buscan cambiar a orientación sexual ou a identidade de xénero das persoas que contemplen penas de prisión de 6 a 2 anos para que os apliquen ou os practiquen. 2026, isto ten que ir aínda ahora este ano ao Código Penal. Pero, independentemente diso, por sorte,
a gran maioría desta sociedade non pensa así, non pensa que hoxe que o día do orgullo 28 de xuño sexa un día porque sí ou porque a nós nos apeteza salir á rúa a manifestarnos e demais, sino que sabe e é consciente de que este día existe e de que este día reclámase e reivindícase porque durante moitos anos silenciáronos e cada vez intentan facer o tapadillo ou o descuberto, porque ora xa parece ser que todo vale e que os discursos son cada vez, de verdad, máis que non sei nin como categorizalos, a verdad. Son frontalmente atacantes, con para poñer un exemplo, e con isto remato a intervención, a min nadie me ten que tolerar. É dicir, a tolerancia é cando alguén está por riba de outra persoa, a min teñeme que respetar. Nada máis. Partido Popular. Grazas, presidenta. Nada, nós coincidimos totalmente coa declaración. É certo que se leo, eu tamén leín os comentarios que se foron publicando e, bueno, hai a liberdade para expresarse. Ten que partir primeiro da liberdade ás persoas. O eslogan que ten a Diputación, que é a liberdade de ser e sentir, eu creo que ha caído para esta data, para o Día da Diversidade Sexual, o Día do Orgullo. Hai que respetar a todo o mundo, a liberdade empeza onde acaba a túa, empeza onde acaba a miña, e a miña empeza onde acaba a túa. Quero dicir, nós estamos completamente a favor do respeto a todo o mundo e da igualdade, a pesar das diversas orientacións de cada un. Nada máis, moitas grazas. Partido Socialista. Pois o Partido Socialista tamén estamos a favor, como non vamos estar a favor. Queremos resaltar tamén de que sí é verdad que fixo falta crear unha lei para que a xente teña conciencia de que calquer persona merece un respecto, calquer persona, dependendo da súa raza, color, identidade sexual, pero iso xa ben recollido na Constitución Española. Na Constitución Española recolle a non discriminación de ningunha persoa. Creo que desde as filas do Partido Socialista foi de onde saleu esa falta de facelo un pouco máis persoal e de sacalo un pouco, de decir que a idea da Constitución é unha idea moi xenérica, moi grande, vamos a decir. Entonces creemos que efectivamente, como comentaba a compañera Maruxa, hubo moita xente que deixou a súa vida por este tema, e un dos grandes luchadores por esta idea, que hoxe non está entre nós, pero por outros motivos, gracias a Dios, é Pedro Cerolo, que foi o defensor deste día e desta defensa ás persoas para que todo o mundo consideramos que todos somos iguales, que é verdad, somos todos iguales, independentemente de todo eso, pero tamén temos que ser conscientes de que a forma de pensar de todos non é igual. Non pensamos todos igual, por desgracia, e vemos non somente en este caso da lei de LGTBI, sino que o vemos tamén en outros casos, cando vemos salir á rúa con violencia ou con a grupos que nin son legales, que deberían estar castigados de outra maneira, pero claro, onde está, decía ben a señora Monteagudo, o límite, onde está o límite? O sea, a liberdade de expresión é unha cousa e a falta de respeto, os insultos e os delitos de odio son outros. Entonces, é moi importante concienciar a todo o mundo hasta onde se pode chegar. O sea, non é gratis, non pode salir gratis insultar e facer mal a calquer persona deste tipo ou de outra maneira. Calquer declaración que afecte os teus dereitos fundamentales, o dereito á libertad, o dereito ao honor, deben ser castigados. E aquí estamos, e desde a Diputación da Coruña vemos que este ano, se mollaron ben,
tuvieron un presupuesto para mandar uns abanicos e todo isto, e bueno, creo que é algo que debemos seguir defendendo todos, para que cada día eses grupos radicais sean menos e teñamos que oír menos estas cousas, e que cada vez que se oia non lle sala gratis a quen se tira a piscina e diga yo puedo decir lo que me dé la gana. No, señor, si podes dicir algo hasta un límite. Entonces, hubo que meterlo no Código Penal, pois o mellor facía falta meterlo no Código Penal, e a partir de ahora, isto é como Facebook, que creemos que podemos decir lo que nos dé la gana porque nos ve la cara. Pois non podemos, non podemos. Hai que respetar a lei, respetar a xente e respetar a identidade de cada un e as súas ideas. Rematou. Señor Lago Álvarez. Gracias, presidente. De forma moi telegráfica, agradezco que a Comisión Informativa os hubiera recollido un tanto do texto que eu presentei. Agradezco moitísimo que estuvera na Comisión Informativa a concelleira señora Romaní. E non me cansarei de repetir que dela, cando se expresa, cando fala, sempre aprendo algo. Sempre aprendo algo, que é moi importante, para min, polo menos. Decía telegráficamente, de todo o texto son vamos, frases xa conocidas, unha e outra vez, pero tal vez algo importante do texto que agora se vai aprobar é cando se fala de estudiar a posibilidade de personarse judicialmente en causas de agresión verbal ou física, etcétera. Bien, que é importante, moi importante para dicirlle en frase moi común a tirios e troiana, que aquí se está manifestando con perfecto convencimento que a liberdade de expresión ten uns límites, os marcados concretamente polo Código Penal. É o que sucedeu este lunes, sabe un pouco de moito. Eu non sei se presentou denuncia ou se por parte de tal, pero en todo caso tal vez en esa zona algún establecimento ten algunha cámara que pudo haber recollido algo. E se sucede, se se dera o caso, sin reparo ningún, en frase dos nosos vellos, o que as fai, as paga. Gracias, presidenta. Señora Martínez de Romaní. Sí, evidentemente eu estou co señor Lago Álvarez. Evidentemente, se alguén é culpable de facer un delito, pois neste caso, para min persoalmente de odio, ten que pagalas. Nese sentido, pois espero que se esa durou menos de 24 horas, espero que a que este colgada e pendurada hoxe, pois dure polo menos ata o domingo. Pero senón que non se preocupen, que teño máis, reporase todas as veces que faga falta ata que polo menos chega o día 28, que quedan 3 días. Alégrame bastante que haxa unanimidade pola parte deste plenario, de que non se poña de perfil ningún grupo neste sentido ante esta proposta de declaración, asumible por todos os partidos. Eu considero que non é para nada partidista e que sí que reflexa, por desgracia, a realidade que estamos a vivir a día de hoxe. Rematou? Sí. Señora Monteagudo. Pois nada máis, reafirmarnos no que comentamos, que todos somos iguais, ninguén nos pode tratar de forma diferente, ninguén por ser dunha forma ou de outra sexual, de raza, de idioma ou do que sea. Nós sempre vamos a loitar por a liberdade de todos. Rematou. Señora González. Nada máis. Señor Lago Álvarez. Nada máis, presidenta. Señora Martínez Romaní, quere pechar a... Sí, nada, quero convidar a toda a veciñanza, bueno, a este plenario evidentemente, a toda a veciñanza, as actividades que se van facer o día 28 dentro da programación de Muros en Festas. O 28 conmemoras o Día do Orgullo, teremos a Carlos Blanco dando un pregón na pista da Xesta, un pregón monólogo. Despois teremos unha sesión vermú a cargo dun rapaz deste concello e máis dunha drag
E pola tarde, por terceiro ano consecutivo, a Festa das Cores, que tanta alegría trae a esta praza deste concello. A noite verbena que Capares de Noia e a Disco Móvil Impacto, que non vai a ser que tamén se me ofendan por non nombralos. Nada máis. Ben, pois sen máis entón, pasamos a votar. Votos a favor? Pois queda aprobada por unanimidade. Moitas grazas a todos. Terceiro punto é a declaración institucional de apoio ás veciñas e veciños de Ribeira do Maio e Artón no proceso de desafectación e allamento das parcelas excluídas do dominio público marítimo terrestre. Ben, vou a ler a proposta de texto que se trae e xa se lles dixo que se querían facer algunha achega, podían facela, estamos aínda a tempo. E leo. O Concello de Muros manifesta o seu seguimento e preocupación pola situación que afecta a veciñanza da Ribeira do Maio e Artón na parroquia de Esteiro, no marco dos procedementos administrativos de desafectación e posterior allamento das parcelas e edificacións existentes no ámbito, tramitados ante a Administración Xeral do Estado. Trátase dunha problemática de longa duración, derivada dunha realidade histórica consolidada e dunha complexa tramitación administrativa, na que conflúen cuestións de delimitación entre dominio público e propiedade privada, así como unha evidente diversidade de situacións xurídicas e rexistrais ante a veciñanza afectada. O Concello de Muros quere deixar constancia de que esta situación xa foi abordada no pleno do ano 23, no que por unanimidade se puxo de manifesto a necesidade de avanzar na clarificación da situación rexistral, na coordinación entre administracións e na garantía da seguridade xurídica das persoas afectadas, así como o recoñecemento do carácter consolidado do asentamento existente no ámbito. Así mesmo, no devandito acordo recolleuse a necesidade de considerar a situación rexistral das parcelas afectadas no marco do expediente administrativo, así como o compromiso de que os espazos que resultasen desafectados e cedidos ao Concello terían destino de uso público e gratuito. O Concello de Muros entende que o propio proceso en curso confirma a existencia dun asentamento plenamente consolidado, no que a Administración do Estado xa ten constatado que o ámbito non reúne as características propias do dominio público marítimo terrestre, o que debe permitir a inmediata continuidade e culminación dos procedementos de desafectación e allamento. Por todo iso, o Concello de Muros reclama á Administración Xeral do Estado unha resolución inmediata, xusta e uniforme do expediente, que garanta a igualdade de trato a todas as persoas afectadas e evite situacións discriminatorias derivadas da diversidade de documentación ou de interpretacións administrativas. Así mesmo, o Concello de Muros manifesta o seu compromiso firme de defensa activa dos intereses da veciñanza afectada, reclamando ao Estado a axilización do procedemento e poñendo a disposición da cidadanía os servizos administrativos, técnicos e xurídicos do Concello para acompañar e facilitar todas as actuacións necesarias ante Patrimonio do Estado e demais organismos competentes. O Concello de Muros considera imprescindible que a resolución deste proceso se basee en criterios de equidade, proporcionalidade e coherencia administrativa, recoñecendo a realidade dun núcleo de poboación consolidado e evitando que a veciñanza soporte as consecuencias de demoras ou disfuncións alleas á súa responsabilidade. Finalmente, o Concello de Muros reafirma a súa vontade de seguir ao lado da veciñanza, defendendo os seus dereitos e reclamando ao Estado unha solución definitiva, xusta e acorde coa realidade existente en Esteiro. Ben, este é un tema que do que xa todos somos coñecedores, que non ven de fai 2 días, e que se está demorando demasiado no tempo, sobre todo para a veciñanza que necesita seguridade sobre a súa vivenda. Non estamos falando aquí de un espacio turístico, que tamén, pero dunha zona de ocio, estamos falando das casas da xente que vive no noso concello e que, como quixemos recoller no texto, está máis que demostrado que é unha zona que pouco ou nada ten que ver xa co dominio público marítimo terrestre, donde as edificacións e o núcleo poboacional está máis que consolidado e que agora é necesario unha solución xusta para todos os veciños e veciñas. Creemos que non é xusto que os eu vou vos chamar propietarios, aínda que oficialmente sexa complicado de dicilo, eu vos chamar propietarios. Non é xusto que teñades que pagar
unha vez máis, pola vosa vivenda, polas vivendas que construíchedes vos ou que construíron os vosos antergos, nas que tivechedes que invertir o froito do traballo do voso traballo ou do traballo dos vosos pais e en moitos casos dos vosos avós xa. Hai que buscar unha solución, todos sabemos que non é doado a mesma solución para todos, porque as situacións son moi dispares, pero son moi dispares porque, todos sabemos o que pasa cos documentos de fai 70 anos, non? Que non sempre aparecen e iso non pode ser excusa para que se faga pagar dúas veces aos propietarios das vivendas e a xente que ali vivides. Somos conscientes de que a solución non é doada, pero aquí as administracións temos que poñer todo o que teñamos na nosa man para buscar a mellor solución e que dé a saída óptima para todos e cada un dos veciños, evaluando as distintas situacións, pero sobre todo que sexa xusto, equitativo e proporcional. Turnos de palabra, Partido Popular. Bueno, pois non parece que pedir a inmediata culminación do procedemento de desafectación que se iniciou hai 25 anos, porque se iniciou no ano 2001, non parece que isto sea excedernos, porque, 25 anos despois seguimos co procedemento de desafectación sen pechar. É certo que se fixeron neste pleno, pois, e por parte dos distintos gobernos municipais, distintas actuacións encamiñadas a apoiar e facilitar esta situación, pero sempre nos encontramos coa resistencia, neste caso, do Ministerio de Transición Ecolóxica, que, pois vai a paso de tortuga ou lo siguiente. Cando no ano 2022 se vos notificaron as modificacións no catastro poñendo as fincas e as parcelas que tiñades adosadas nas vosas vivendas a nombre do Estado, se fixo este pleno, se fixo en aquel momento unha moción para, tratar de que ese paso non se dera desa maneira. O propio Concello, que sufriu tamén en aquel momento esa situación, porque sí que se lle modificaron parcelas que tiñan o seu nombre e se puxeron a nombre do Estado, fixo un procedemento judicial que non chegou a bo porto, porque, o Estado entende que é dominio público e punto pelota, e seguimos pois en esa tesitura. No ano 2023 tamén se fixo outra declaración institucional, para apoiar as vosas reclamacións e volvemos a velo aquí. A verdade é que pois non sei, é bastante desalentador ver que pasan os anos e que a situación avanza pois moi pouquiño, porque o que cando se iniciou esa terceira fase da desafectación, que é a que vos afecta a vos, e vos deron esa opción que agora entendo que pretenden executar, en aquel momento, parecía que era un paso, pero evidentemente pagar dúas veces polo que voso, pois parece que non é xusto para ninguén. Creo que é importante que o Pleno non solamente manifeste o seu compromiso con vos e coa situación que tendes, sino que tamén se dirixa ás distintas entidades, en este caso pois o Ministerio de Transición Ecolóxica, para poñer no seu coñecemento este acordo e tamén para decirlle que estamos polo labor de buscar unha solución pois que sea boa para todo o mundo, pero sobre todo para estes veciños que levan moitos anos, xa non sei, algún xa é a segunda xeración e a este paso chegaremos á terceira, loitando polo que é deles, polo que é seu. Como non podía ser de outra maneira, vamos a apoiar, por suposto, esta proposta, pero gustaríanos que esa situación non quede nunha mera declaración e que se dirixan vostedes pois ao Ministerio de Transición Ecolóxica para interesarse pola situación
na que estaba expediente, e a ver se algún día se consigue que se acabe de unha forma satisfactoria para vos. Nada máis, moitas gracias. Partido Socialista. Bueno, vamos a ver, cando a señora alcaldesa nos comentou o Grupo Socialista de que viñeran os veciños de Esteiro a preocuparse por este tema, pois pareceunos, bueno, unha boa noticia de que se movera algo. Nós non nos vamos enrollar en que si foi fai 25 anos, fai 20, se estaba un partido, se estaba outro. Eu creo que a estas alturas danos igual. O sea, non houve ningún partido que pasou polo goberno que fora quen de desfacer este entorto. Chámolle entorto porque leva tantos anos, efectivamente, leva 25 anos, e o Partido Socialista, e eu en concreto levo 20 e pico de anos en política e levei pelexando por este tema e levo pelexando por este tema durante moitos anos, reunións co Ministerio, reunións cada vez que veña o ministro, desde aquí cando estuvemos alcaldía e tuvemos unha oficina urbanística, traballouse moito e de feito conseguimos parte da desafectación de Buenavista e da Velleira, unha parte de Esteiro tamén, esta parte non a conseguimos, seguimos loitando por eso e creo, dixen a señora alcaldesa cando nos pasou o texto de que algo recolleu, algo acaba de dicir ela ahora mismo, cando nos pasou o texto da declaración institucional, dixémoslle que desde o Grupo Socialista nós queremos ser máis claros e concisos. Nós queremos decir as cousas claras. Parécenos ben esta declaración institucional, pero creo que esta declaración institucional, e dounos a oportunidade, porque nós queríamos presentar unha emenda, pero dounos a oportunidade de facelo no pleno, e ímolo facer aquí. Nós queremos que esta declaración institucional sea o máis clara posible e creemos que non vamos a criticar ni moito menos. Parécenos que está ben, pero que todo se pode mellorar e creemos que en este caso este tema ten moitos mimbres para poder melloralo e para poder decir claramente que é o que quer o Concello de Muros que se faga con esas parcelas de terreo. Eu mandei unha nota á alcaldesa para que a incluíra, díxome, lo dices aí en el pleno e incluíla aí. A miña nota decía, a nosa nota decía, na resolución de desafectación que se dicte haberá que facer constar que tanto as parcelas de carácter públicas que se adxudiquen ao Concello como aquelas de carácter privado, sea cal sea o seu estado actual, deberán transferirse aos novos titulares en idénticas condicións, condonando, se fose o caso, o precio que poidera resultar de dita transmisión, tendo en conta o retraso sufrido pola administración titular para realizar esa desafectación. Falamos de 25 anos que estes propietarios, que son propietarios de facto, digo o Estado, que o terreo é deles, durante 25 anos foron os que se encargaron de manter eso, de mantelo, de melloralo e de que chegou agora hasta este tempo, hasta 2026, en esas condicións porque fixeron eles. Fixérono eles. Nadie les pagou un duro por manter esas cousas. Dirán, si, son as súas casas. Claro que son as súas casas. Pero quen mantuvo e quen estuvo aguantando esta situación, vou dicir así, de desamparo durante 25 anos. Non somente os que están aquí, sino os que xa non están e que non foron quen de ver isto realizado. Desde o Grupo Socialista esperamos que este sea o momento de velo. Entonces, queremos adendar esta declaración institucional da seguinte maneira. Con peticións claras e concisas. Parécenos moi ben o texto da declaración institucional, pero gustaríanos que, además deso, constara na declaración que se acorde, primeiro, que se acorde a desafectación total de toda a fase sin cortapisas, non que se desafecte un trozo, este trozo queda porque lle falta la póliza ou porque le falta, non sei, que se desafecte todo. Punto número 2. As dúas fases, a 3 e a 4, entón. Sí. Unha vez que nos metemos en harina, fagamos todo. Vamos deixar ahora un trozo porque lle falta. Punto número 2. Se dé o mismo trato tanto as parcelas privadas como as públicas, sin gravar a ningún veciño co pago de ningunha cantidade por ningún concepto, condonado os que puderan corresponder e tendo en conta tanto o tempo
como os atrancos que tuveron que sufrir estes veciños para manter as mismas e así o fixeron como se foran donos reais. Queremos que se amplíe en este sentido. O que di a lei sabémoslo todos. Espera un momentiño. Queres que se engadan estes dous puntos, Sí, verdad? Podesmos repetir? Sí, te doy, si non me Que vas se a... acorda desa afectación total das fases 3 e 4 Sí, non? punto número 1 e punto e número 2. outro que se dé o mesmo Se trato. dé o mismo trato tanto ás parcelas privadas como ás públicas, sin gravar a ningún veciño co pago de ningunha cantidade por ningún concepto. Condonando os que puderan corresponder e tendo en conta tanto o tempo como os atrancos que sufriron os veciños para manter estas parcelas e, pese a todo, así o fixeron como se foran donos reais. Queremos Si que foran, non, como donos. Bueno, donos non son titulares registrales, sabémoslo todos, pero bueno, vamos a ser claritos. Nós queremos, o Partido Socialista quer que se faga a transferencia real. O que non pode ser é que lle digamos, mire señor, usted ten unha casa que agora, porque cal é o precio? O precio de cando se fixo esa casa ou o precio do 2026? Usted ten unha casa que vale agora pues 100.000 euros. Pues usted tiene que pagar unha parte proporcional. Nós non queremos en eso, non o creemos. Eso é deles, fixérono eles. Pasaron, se non estuvera en chan público, eso estaría máis que prescrito. Sabemos todos que o que está en chan público non prescribe, non hai prescripción. Vale, pero debería de habela. E en este caso, ten que habela. Porque solamente eles foron os responsables dese trozo de terreo, que o mantuveron, que fixeron as súas casas e que non estamos de acordo en que agora, porque non podemos facer unha excepción á lei que se fai en 1000 cousas, faise en 1000 cousas. Cando a lei contempla cousas que vemos que son injustas e que non deberían ser así, faise unha excepción á lei. Pois están no Parlamento para legislar, pois que legislen e que digan que esta xente é injusto e non pode ser, e hasta creemos que é anticonstitucional que lle fagan pagar as súas casas que fixeron eles. Entonces queremos que a declaración institucional vaya como mínimo con esas dúas peticións. Vale, mira, poderíamolo incluir comezando o párrafo con o Concello de Muros reclama a Administración Xeral do Estado que estes dous puntos, Sí. aparte do que xa hai, ¿Dónde estás? Dime dónde estás. sería un párrafo novo, Está no, Sí, pero Claro. ¿dónde lo quieres poner? pois no cuarto, empezando Sí. por abaixo. Podemos entende. claro, a ver, Aí. temos un párrafo que di así mesmo, o Concello de Muros manifesta o seu compromiso firme coa defensa e incluir outro máis. O Concello de Muros reclama Sí. a Administración Xeral do Estado estes dous puntos para Vale. que quede conforma Bien. dentro da declaración. Vale. No, Digo para que quede Sí, conforma sí, dentro sí, do sí. texto. donde que irades, pero que quede claro, o sea, o Concello de Muros pide o que ten que ser. Non vamos con cortapisas, nin temos por que baixarlle as orellas a ninguén, pois non temos por qué. O sea, queremos que eso debería estar feito fai moitos anos, por non sabemos que motivos sigue así, e agora que abriron o melón, que o fagan como Dios manda. Porque senón, menuda gracia, o sea, me van a desafectar mi casa, pero la tengo que pagar. Déixame estar. Prefiero que quede así. Vale, pois se vos parece, bueno, non sei se alguén quere dicir algo sobre a enmenda ou se a votamos. Por non... Alguén quer No, non sei. dicir algo sobre a enmenda? Señor Lago Álvarez. Parécenos ben, xa o manifestamos tamén, que había que dirixirse ao Ministerio e que continúen o procedemento. Señor Lago Álvarez, sobre a enmenda presentada polo Partido Socialista, quere... Parece moi xusta e necesaria. Ben. Desafectación total e que se lle dé o mismo trato tanto sea ben público como ben privado e que non... Pois entón, por unha cuestión formal, vamos a votar a enmenda para ver se bueno, para decidir se inclúe ou non. Votos a favor da enmenda presentada polo Partido Socialista? Pois inclúese a enmenda bueno,
antes do segundo párrafo comezando por abaixo. Vale. Que quedaría como o Concello de Muros reclama a Administración Xeral do Estado e os dous puntos que dixo vostede, que se acorda desa afectación e que se dé o mesmo trato. Vale. Ben, pois agora siga ca súa exposición logo de... Bueno, pois pouco máis, decir que non que desexamos que sea este o momento por fin en que se tome esa decisión de desafectar a totalidade deses terreos, porque non ten sentido deixar un trozo para non sei cando, non ten sentido, e claro, que está consolidado, que leva, que é urbano a todas as luces, que hai aceras, que están as súas casas, que non ten unha discusión, entón non entendemos cal é o motivo polo cal non se pode facer este traspaso de propiedade. Creemos que agora é o momento de facer, ou esperamos que vai ser o momento, e que isto sexa un momento de alegría para os veciños, pero que non sea un momento de complicarlles a vida dicindo sí, pero ustedes van a tener que pagar su casa y el que tiene una casa de 3 pisos va a ver una paja, porque bueno, entonces creemos que en la resolución de la desafectación se debe recoger eso e debemos pedirlo desde o Concello de Muros, que ímolo pedir desde o Concello de Muros, pero facer hincapé e forza cada vez que se realice calquer trámite, recordarlle por activa e por pasiva que eses bens, esas casas e esas edificacións que poden estar ali son dos veciños de Esteiro. Outra cousa é que por vamos a chamarlle, por trámites burocráticos que estén a nombre do Estado, pero son dos veciños de Esteiro desde fai moitos anos. E repito, se non fora suelo público, eso estaría máis que prescrito. ¿Rematou? Rematei. Señor Lago Álvarez. Sí, de forma rápida. A última vez que este asunto estuvo aquí en pleno foi no pleno de 30 de noviembre de 2023. Bien. Moi concretamente, o que se acordou foi, primeiro, o compromiso da corporación que no caso de producirse a desafectación e cesión das vías e zonas exordinadas ao Concello esta dedicaránse ao uso público gratuito. E segundo, a aceptación e toma de coñecemento, etc. Deste acordo douselle conta a administración a posto. Sí. Se lle dou conta, que é importante. Tal vez non se fixe un seguimento en condicións, porque a mí me chama moitísima atención. Novembro de 2023 estamos prácticamente a meses de nada de 3 anos de un tránsito administrativo. Bien, me chama bastante atención. Por último, a declaración institucional de apoio aos veciños, perfectamente correcta, ca emenda presentada pola señora González, que creo que lle falta algo. Un par de líneas que diga deste acordo, desta declaración institucional, se dará conta aquí, alá e colá. Sea a transición ecolóxica, sea a demarcación de costas a quen corresponda. En todo caso, se igual. Non teño moito máis que decir. Quer decir que se engada, de alguma maneira, que se lle dé conta a administración ou a administración que corresponda desta declaración institucional do noso Concello. Gracias. Ben, poderíase engadir un último punto deste acordo, trasladar este acordo á Administración Xeral do Estado e ás demarcacións de costas. De todas formas, vais enviar. Bueno, xa falou vostede de que foi o que se pideu no ano 23, que efectivamente non foi como tal unha declaración institucional, que o que se facía era pedir a desafectación dos espacios públicos das fases 2, das fases 3 e 4, perdón. Non, da fase 3, creo que era só. Direille que sí, que se fixo seguimento, que sí, que van moi lentos, que cada poucos meses estamos chamando, que eu chamo directamente ao xefe da demarcación territorial, chamaba antes de que Costas pasase a depender da Xunta,
chameino tamén despois, porque ademais non é o único tema que temos con eles, que unha das primeiras reunións que tiven nada máis chegar á alcaldía foi precisamente coa demarcación de costas por este tema, que levan 3 anos dicíndonos en 2 meses está solucionado. Entón digo, oye, mínimo cada 2 meses estamos chamando para preguntar, porque que ademais hai, bueno, son varias as problemáticas que existen nesa zona e a comunicación con Costas e co Ministerio é continua, e sí, é moi lenta. Este procedemento estáse alongando enormemente no tempo, como ben dixo a portavoz do Partido Popular, son 25 anos, eu aquí ou lle voto a culpa a todos ou non lle voto a ningún, porque en 25 anos pasaron tanto polo Concello como polo Estado, como pola Xunta, todos os colores sabidos e por haber. Entón, bueno, xa non sei a quen botarlle a culpa ou a quen non, ou dicir que todos teñen un pouquiño de culpa, que ao final creo que é o máis realista. A día de hoxe a desafectación das zonas públicas xa está conseguida, agora vai ao Ministerio de Facenda, é o Ministerio de Facenda quen ten que resolver, pero a declaración de innecesariedade desas zonas, da zona pública, xa se fixo. É a que se fixo no 23. No 23 pideuse, a declaración chegou un mes antes ou pouco antes de que se fixese a transferencia de competencias á Xunta. No 23 pideuse, pero o Ministerio resolveu fai pouco. Eu creo que foi no verán pasado, si mal non me equivoco, porque me lembro que fora nunha petición dun permiso de festas que dixeran o de que xa declararan que era innecesario, pero o Ministerio de Facenda aínda non resolveu, e máis agora pediron que seguramente virá para o próximo mes, ao pleno do próximo mes, pediron unha documentación que faltaba, que pedían que en teoría tiña que estar enviada no 2017. Nos buscamos e non aparecía, entón virá para o próximo mes. Porque o que nos trasladaron dende o Ministerio era iso, non sei de que forma se trasladou no 2017 ao longo destes anos aquí ao Concello, nos dixéronolo agora e traerase para o próximo pleno para que dé tempo. Entón, con isto que quero dicir que é unha problemática que está tendo un seguimento continuo por parte deste Concello. Hai técnicos que xa teñen axendado cada mes chamar a Costas para ver como vai todo o procedemento, e eu son a primeira que se desespera co tempo que tardan en resolver. Partido Popular. Nada, o que estábamos comentando, que o tempo vai pasando, que, bueno, cada paso para diante un paso para atrás, e que esta xente pois sigue non exactamente na mesma situación, sino case un poquito peor, porque agora xa non tenes nin a titularidade do catastro. Entonces, bueno, esto, bueno, non sei, todo é un pouco delirante, parece, visto sobre todo desde a perspectiva dos veciños, da administración ten o seu proceso. Eu recordo respecto deso que comenta, que cando que nós tuveramos que traer a pleno a solicitude de desafectación do espacio onde está a depuradora, que levaba, pois non sei, 10 años el expediente aquí parado, porque nunca habían contestado, nunca se contestara, e se trouxera a pleno aquí, solicitara ao da depuradora, que estaba a punto de caducar xa os 25 anos que levaba a depuradora funcionando, pero bueno, quer dicir que para a xente pois é tremendo isto de que un expediente leve 25 anos dando voltas dun lado para outro, pero bueno, temos que seguir aí peleando, na pelea, apoiando e tratando, bueno, de que se resolva da mellor forma posible para vos. Nada máis, moitas gracias. Ben, Partido Socialista. Pois nada, reiterar o que xa dixemos, poñerlle prisa a esta xente para que o faga, pero que o faga ben, que o faga dunha vez e que o faga ben.
e nada máis. E iso de que falta documentación me suena a que todo el mundo pidió documentación 50 veces e tienen documentación en todos os lados, porque a última vez cunha rapaza de Esteiro, que creo que non está aquí, na Vexo, fomos a falar cando ven a ministra e levámoslle dous acetas así a Coruña. O sea que falta documentación, que a busca, non la ten, é verdade. Es que disculpa vale cualquiera, pero es que non é unha disculpa, porque esta pelea levámola facendo e agora polo menos que o fagan ben, que o fagan, pero que o fagan ben. A ver se é verdade. Señor Lago Álvarez. Pouco máis que decir, todo o mundo se expresou perfectamente e creo que todos estamos en situación de alixeirar e apretar o proceso administrativo e lle pago un rogo expreso que non espere como quen di 2 meses ou 3 para preguntar e acudir ali ao sitio, petar na porta. Hai unha frase moi bonita de un político que di un muro, sí, pero carcomido. Un golpe e se derrumba. E a veces hai que petar con toda a forza nas portas das administracións sin terlle medo ningún, de ningún tipo. As administracións están ao noso servicio, ao servicio tamén, por suposto, incluso por encima de nós, dos vecinos. Nada máis e moitas gracias. Ben, bueno, pois entón, rematados os turnos de intervencións, pasamos a votar. Votos a favor da proposta? Pois queda aprobada por unanimidade. Moitas gracias. Ben, pasamos agora ao cuarto punto, mocións de urxencia. Hai mocións de urxencia? Ben, pois, se non hai mocións de urxencia, pasamos agora xa ao quinto punto, dar conta das resolucións da alcaldía número 463/2026, aínda que poña 202, do 20 de maio ata número 581/2026 do 18 de xuño de 2026 e das actas da Xunta de Goberno Local número 11 do 27 de maio e número 12 do 11 de xuño de 2026 e das resolucións contrarias aos reparos formulados pola intervención municipal. Dase conta. Rogos e preguntas. Quedou sin contestar no pleno anterior unha pregunta do señor Lago Álvarez que preguntaba polos asuntos xudiciais, polos procedementos xudiciais que ten pendente o Concello. Teñolle que dicir que esta pregunta non lle podo contestar aínda hoxe, porque dado a distinta natureza de todos dos procedementos xudiciais que hai, e que algúns deles véñense arrastrando aínda sen resolución e incluso sen sinalamento dende fai varios anos, pois non demos recabado a información toda para este pleno, queda como deberes pendentes para o pleno do mes que ven, pero que sepa que non se me esqueceu a pregunta, que sí que atendemos, pero foi imposible conseguir toda a documentación. Rogos e preguntas para este mes, Partido Popular. Gracias. Nada, preguntamos no pleno do mes pasado, rogamos que revisaran os contenedores, porque hai moitísimos que están rotos, entonces, queríamos saber varias cousas, si vai haber reforzo dos contenedores no verán, si se fixo algunha xestión para tratar de repoñer os contenedores que están deteriorados, que son casi todos. Si vai haber reforzo no verán, si se fixeron xestións, nos pasamoslle o parte da mancomunidade dos contenedores que están rotos. Eu dende aquí animo tamén a toda a veciñanza que cando vexa un contenedor roto que non se corte un pelo e que mande queixa ao Concello, que cando vexa que non se recolleu o lixo como se debe recoller, que tamén manden a queixa ao Concello, porque a nos esas queixas sírvennos para apretar na mancomunidade, porque de feito a propia mancomunidade nos pide que lle reportemos
eses fallos que hai no servicio de recollida para eles poder apertar tamén a empresa concesionaria. Nós pola nosa parte sí que lle facemos, de feito sen ir máis lonxe, onte non se recolleu o lixo cando sí que estaba acordado que por moito que fose festivo o día de San Xoán que había que recoller, e hoxe xa se lle trasladou a Caixa Empresa. Entón eu animo a toda a veciñanza que cando vexan que hai problemas na recollida do lixo, incluso que quiten unha foto e que nos digan os contenedores estaban así en tal sitio ás 8 da mañá, porque a min esa foto sírveme para poder reclamarllo a empresa xestora. Nos vigilamos todo o que podemos, pero hai veces que, bueno, hai cousas que se nos escapan. Non temos, por desgracia, non temos 8.200 ollos, sí que temos 8.200 veciños. Entón, se toda a veciñanza colabora, nós somos máis fortes para poder trasladar estas queixas e para poder apretar para que se solucionen canto antes. Pero sí Bueno, que se mandaron. E a verdade é que ainda non se arranxaron nin a mitade. Eu particularmente trasladolle a queixa de que todos os contenedores de casco de muros están rotos, todos. Non todos, Teño as pero a fotos gran aquí, maioría. si quere, despois xa as paso. Están todos rotos. Tamén nos trasladan varios veciños de Louro e de Esteiro, sobre todo, de que non se está facendo a recollida diaria nestas dúas parroquias. Queríamos, pois nos gustaría tamén que faga algunha xestión ao respecto, porque, bueno, está chegando xa con este calor, pois o problema do lixo pode ser un problema sanitario, e nos levan xa semanas trasladando que non hai recollida diaria nin en Louro nin en Esteiro. Tamén llo poñemos no seu coñecemento. Como xa lle dixen antes, agradecemos que os veciños, cando non recollan o lixo, se dirixan directamente ao Concello, porque nós trasladamos a queixa á Mancomunidade e, polo que sabemos, a Mancomunidade está apretando a empresa xestora, que ao final é a ferramenta que temos para conseguir que se faga que se acabe recollendo como ten que ser. Hai que facer presión. Igual, como ahora pois se está pagando por o servicio, se non o prestan, pois igual é o momento de revisar os pagos, porque, bueno... Iso é o que se está facendo. Claro. Exactamente iso. Día que non recollen, día que non cobran. Moi ben, gracias. Queríamos saber se executou a sentencia pola que se condena ao Concello por vulneración de dereitos fundamentais. Non, aínda non está executada. Non, moi ben. Pedimos unha serie de documentación no pleno extraordinario que non se nos fixo chegar, hoxe pedímola por escrito porque parece que non, que o que decimos aquí non sirve. Bueno, as actas da mesa de negociación e as actas do Comité de Seguridade e Saúde, se nos los poden facilitar, por favor. Tamén lle faremos un rogo para que seguro que este problema vostede o coñece ben, se mellore a seguridade no cruce de Anido ca carretera, porque, bueno, varias persoas tamén nos manifestaron que ao haber coches aparcados en riba das aceras e que a visibilidade complica o acceso e hai... O cruce da carretera de Anido. Sí, a carretera en frente da de Meus Pais. Por iso digo que seguro que vostede coñece xa este problema. Denunciamos aquí neste pleno en varias ocasións os verquidos que están no regato da Chimpota. Bueno, onte ca hoxe, esta mañán, ca chuvia que foi ese momento intenso de chuvia, pois volveu a reventar as alcantarillas. Tamén lle rogamos que miren por eso, porque xa pasou en numerosas ocasións e xa o dixemos varias veces tamén. Vale. E pola nosa parte nada máis, moitas gracias. Señor Lago Álvarez. Gracias, presidenta. Vamos a dar unhas cousas. Concretamente, do problema que teñen os veciños de Muros, de Esteiro, de Louro, de todas partes, cas recetas médicas. Vamos a ver se son capaz. Un veciño, calquera, o día 20 do día pasado, solicito que se lle renoven as recetas, pide cita
Cita telefónica xa para non molestar, e se lle dá cita para o día 3 de xullo. 13 días despois. Ben, con isto vou facer un rogo expreso para dirixirse á Consellería. Fai unhas semanas, con todo Floripín, anunciaron que habían creado unhas unidades atendidas por médicos, e que estes médicos iban moi concretamente a atender as solicitudes fora dos centros de atención primaria, iban a atender as solicitudes, etcétera. E me entero de que a área sanitaria que nos pertenecemos, que é de Santiago, pois non incluía Muros. Entón, o rogo moi expreso. Dirixirse á Consellería, etcétera, e decirlle que Muros ten que ser incluído. A área, todo o conxunto de Muros, por suposto que sí, de unha esquina hasta outra. Parece ser un sistema moi novedoso, que non van ter os médicos que dentro dos centros de atención primaria atender ese problema de recetas, sino outros profesionales concentrados en sitios determinados, pero que Muros non está incluído. Facer esa petición. Bien. Rógolle. Disculpe, é que a verdade é que non vin esa nova. Non sei exactamente ao que se refire, pero bueno, de tema de recetas médicas, algo sei. E dígolle que en defensa da sanidade pública e sobre todo da atención primaria, as receitas debe facer sempre o médico de atención primaria, que é quen ten acceso ao expediente. O que hai que facer é reforzar as plantillas de médicos de atención primaria, non mandar a que fajan as recetas fora, que o botón dalle calquera. Dígollo porque sei como funciona tamén a inspección farmacéutica, que son, ao final, quenes din o que vai a medicación que pode ou non pode levar e moitas veces a inspección farmacéutica e ataco contra o meu gremio, básase na guía de o que podemos mandar ou o que non podemos mandar. E ao final o médico de atención primaria é o que sabe o expediente do paciente. É a quen mellor sabe o que necesita ou non necesita o paciente. Entón, se quere que defenda que non se reforce a medicina de atención primaria, non vou a defender. Justamente eu abogo polo outro camiño, por reforzar a atención primaria. E hai que reforzar a plantilla de médicos do Concello. Que é iso que hai que facer. E nesa petición asegúrolle que estamos ao 100%. Ahora, que fajan as recetas o médico que non é o médico de atención primaria ou o médico de cabeceira, como lle quira chamar, eu persoalmente non o vexo. E falolle con coñecemento de causa. Pode. Dicir, non poñan na miña boca o que eu non dixen. En ningún momento estou dicindo que non hai que reforzar o personal de atención primaria. Todo o contrario. Non é precisamente quen anda rezando un día con outro a ver somos capaces, eu polo menos, quen me asiste, de que pase aquí 3 ou 4 ou 5 anos. Non cada 2 meses ou cada 15 días ter unha persona diferente. En canto ao que lle acabo de decir, eso existe. Son médico. Non se trata de sacarlle función tal, porque eles terán o acceso a todo o expediente da persona que está pedindo que se lle renove a prescripción farmacéutica. Mil perdóns, pero en algún momento aquí alguén, fai un montón de anos, alguén me dixo, non o dixeste, pero pensástelo. Bueno, non o pensei tampouco. Bueno, con permiso eu continuo. Auxiliares da Policía Local. De alguma maneira, igual non vin decretos, non vin nada. Este ano non se pideron para Muros, concretamente, por parte da Xunta, que se nos dotase de algún auxiliar da Policía Local. Non se pediron por un motivo moi claro, porque non temos policía local de referencia. Agora mesmo entran os dous axentes que van a entrar o día de San Pedro, verdad? Entran o día de San Pedro 2 axentes que entran en prácticas e temoslle que pedir a outro concello que nos tutele. Entón, non podemos traer auxiliares sin ter axentes.
Continúo, me acaba de responder a segunda pregunta que lle iba a facer. Bueno, sí, 2 persoas fixeron o curso na Escola Galega de tal, e aprobados deberán superar un curso selectivo de formación teórico-práctico, tal, como se dice, e a pregunta era, efectivamente, que non temos tal, pero bueno, si en lei cabe que desde outro concello, funcionario, policía local, os tutele, pois santo asunto arreglado. Bien, continúo. Dos reparos de intervención non lle digo máis, relación de bens e inmobles non lle digo máis, licencias ambulantes. Bien, vexo un montón de decretos estupendos, concedendo licencias para venta ambulante, tal e tal e tal. Pregunto, por que non se define na concesión de licencia a ocupación do espazo, é dicir, a ubicación do espazo onde se van ubicar esos ambulantes? Pois porque se toma o modelo que se leva utilizando dende fai, non sei, fai cantos anos pode haber. Moitos anos. Non se modificou o decreto modelo que se utiliza. E a verdade é que hai veces que os hai que mover por distintas situacións. Entón, casi mellor que non poña exactamente para onde é. Continúo. Decía, alguén escribeu, en hilo tempo o Castillo de Gredo se tomaba o sal, pero non é o momento de tomar nada ao sal. Das licencias concedidas, aquí xa se falou nesta corporación algo, na corporación anterior bastante máis, porque non se lle concede espazos na Praza do Mercado, na Pescadería, na Rúa Real, para dinamizar a zona, facer que a xente que ven ao mercadillo, sobre todo os venres, teña un certo movimento. Pero estamos no que estamos. Se non autorizar a instalación do tenderete non se lle di donde, aquí ou lá, ou ben, o que usted está facendo do tempo de Castillo de Gredo, pois pode que sea unha solución para reubicar un pouco a xente, os puestos, na calle de arriba, etcétera. É máis ou menos de feo que me vai contestar, e fai moi ben en contestarme así. E fai moi ben. Si sabe o que lle vou contestar, para que pregunta? Non, eu tuve que deixar, cando botaba as cartas tuve que deixalo porque acertaba un montón, muller. Fagolle ese robo. Na medida do posible hai que... É un robo, entendo, entón. Sí, as licencias concedidas que tamén se vayan ubicando na Pescadería, na Rúa Real, na Praza do Mercado. Bien, continuo. Falaba en plenos anteriores de espellos para poder acceder a Comarcal 550, espellos en Tal, en Louro, en Esteiro, en Serres. Bien, falábamos, ainda hai máis, falábamos de que había que facer un trámite ante a autoridade que corresponde da Xunta de Galicia para solicitar a instalación desos espellos. E falamos tamén de que un espello non é, en algún tempo igual vale un montón de cartas, pero un espello prudente, é dicir, 50, 70, 80 euros, máis instalalo non é un gasto tremendo de chamar a atención. Fíxose que a miña petición concreta, algunha petición a Xunta para completar a maioría, bueno, usted ten unha petición en concreto ou dúas, creo, pero bueno, hai máis os veciños. A maioría dos que solicitan a la Comarcal 550, que non é propiedade do Ayuntamiento, é propiedade de Carreteras. Por lo tanto, nós temos que solicitar permiso a Carreteras. Uns dannos e outros non. Os permisos de Carreteras tardan un montón e, aparte deso, a colocación é complicada, porque ou teñen que ir en árboles ou hai que sacar unha zona de aparcamento para poder colocar o espello para que o que sala do cruce poda ver. Entonces, ten que valorar a policía local. Se quitar unha plaza de aparcamento ou poñer un espello. O que estamos facendo agora é pintar as liñas amarillas e liñas blancas entre as parroquias, empezouse no Coradoiro,
E esperamos que entre a Policía Local e a Brigada de Obras consigan facelo canto antes. Estamos pintando líneas amarillas e líneas blancas sobre todo nas salidas dos cruces, para evitar que os coches aparquen moi encima do cruce, que deixen un anaco sin aparcamento para que os condutores que salen do cruce podan ver á esquerda ou á direita, según a salida que teña o cruce. Hasta ahora é o que podemos facer. Bueno, está a regalarse un momento. Usted referíase concretamente a un espello en Louro, Non, moitas veces. a 4. Sí, pero bueno, referiuse Louro, varias veces a un espello en Louro en San Francisco. Ese espello, concretamente, ou hai que cortar un árbol ou hai que quitar unha plaza de aparcamento para poder colocalo. Entonces, se hai que cortar o árbol, hai que levantar a sera, cortar o árbol para poñer o espello. Ou quitamos a plaza de aparcamento. Estamos esperando o informe da Policía Local, a ver o que nos di. A Policía Local non nos recomenda quitar máis plazas de aparcamento porque xa non hai moitas, e cortar un árbol en Louro ahora mismo na zona de San Francisco é bastante complicado porque hai que levantar a acera. O que se fixo nesa zona en concreto foi pintar un zigzag amarillo para que cerca do cruce non se poda aparcar. Nada máis. Para non levantar as aceras, o tallo do árbol iso sulfato o 10%. Me vou cun decreto que aí son capaz, sendo cada vez máis tropeado. O 536 de 2026, de 8 de xuño. Me vi concretamente resolución da alcaldía porque se aproban a convocatoria e as bases reguladoras do proceso selectivo para a contratación de 6 socorristas acuáticos, un coordinador de socorrismo, así con a creación dunha bolsa de emprego, ben, estupendo. E me chama a atención que resolvo usted, aprobar a lista provisional de persoas admitidas e excluídas da convocatoria referenciada. Aspirantes admitidos. A preocupación é grande. Temos unha bandeira azul concedida baixo unhas condicións de ter socorristas. Hai algún decreto posterior a este onde se subsanara o problema porque... Nese, se fixa, hai un par de persoas excluídas tamén. Sí. Pois esas persoas emendaron a solicitude e ao final quedaron xustos. Sí, ao final presentáronse 7, xa foi o exame, entran os 7. Bueno, esperemos que non cause ningún baixa, pero sí que é verdade, é moi difícil conseguir socorristas de verán, moi difícil. Bien, continúo. No boletín oficial da provincia de 9 de febreiro anunciouse a aprobación inicial da proposta de estructura de custos do contrato de servicios enerxéticos do alumeado público, etc. Todo este procedimento, en que fase está? En que momento está? Pois esperamos poder traelo a pleno agora ao longo deste mes. Non é un expediente fácil, ten moitísimos informes e, moitos plecos que se van solucionando. A documentación non foi doada de tramitar, pero esperamos que no próximo pleno poida vir ese expediente xa. Pregunto, o expediente é sacar... A aprobación da licitación. A aprobación da licitación, pliego de condicións, etc. Exacto. Bien, estupendo. Continúo. Isto vai por aquí. Ponte de Baristo Mesteiro. Preguntaba o día pasado, no pleno pasado, acerca do mal estado en que estaba. Dicir, eu por ali anduven cos meus zanquilos e pisando unhas peldaños e outros. O que estaba mal era a parte que dá co cuartón, que estaba un pouco averiada. Creo que lle pasei as fotos de tema. Me dixeron que se arreglou. Me pasaron información que se arreglara a parte do roto que confluye no Artón. Arreglou. Arránxase cada 15 días.
Cada 15 días máis ou menos pasan por ali os de obras a arranxar madeiros. Pero hoxe arranxanse estes e mañán rompen os de diante. É así. É o que ten poñer madeira en riba do mar. Sí. Pero o máis preocupante que é a ponte, teño que dicir que mandamos os técnicos, xa lle dixen no último pleno, mandamos os técnicos a que comprobasen o estado e dignos que a ponte non ten perigo, que sí, que despois o que a pasarela está en mal estado. Probablemente o mellor fose retirala e buscar outra solución que fose máis duradeira e que non sufrise tanto a climatoloxía, pero por agora o que temos é eso, hai na que estar cambiando, cada 15 días pasan a cambiar tablas. Bien, que non pase nada, que ninguén se estropee polo mal estado que poda haber no plazo ese dos 15 días. Continúo, mire, franxas de protección forestal en Mur. Fai un lote de anos, enviáronse por parte da administración correspondente uns cuantos miles de cartas. Bien. Leo en estos días que me di Porto do Son, un dos municipios do que a Consellería de Medio Rural señalou varias parroquias como priorizadas na loita contra o lume. Concreto son 5 localidades en Bien. En elas a administración acomete a limpieza dun total de 32 hectáreas de terreno forestal incluído dentro das faixas de protección. Bien, explicou que as 5 parroquias hai un total de 188 parcelas, bueno, o importante de todo isto é que se contrata con SEAG a gestión de biomasa a un precio competitivo de 420 euros a hectárea, que son 42 euros os 1000 metros, máis ou menos, non? En este sentido, afrontou que o marco deste acordo, a Consellería fixo un montón de cousas, etc. Son un total de 299 os concellos gallegos adheridos ao convenio. Está Mouros adherido a ese convenio? Non, ata o ano pasado tiñamos Louro como parroquia priorizada, pero este ano retiraron Louro destas parroquias. Decláranse parroquias priorizadas, sobre todo en función dos incendios que houbo nos últimos anos, e do grandes que foron os incendios ou do que afectaron. Sí que é verdad que, por sorte, toquemos madeira, o noso concello xa hai tempo que non sufre un gran incendio, e os últimos foron precisamente na parroquia de Louro, por eso estaba a parroquia de Louro como priorizada, pero nós non podemos adherirnos ao convenio de SEAGA porque non temos ningunha parroquia priorizada. De todas formas, direille que o ano pasado estaba como parroquia priorizada Louro e SEAGA non pasou a limpar. Os veciños pagaron e SEAGA non pasou a limpar. De feito, estamos poñéndonos nós en contacto cos veciños para facerlle a reclamación, porque non lle limparon e tiveron que os propietarios das fincas tiveron que pagar eles a parte a limpeza de forma individual. Me chama a atención, págame do que leo estes días, ainda está 299 concellos, somos 314 concellos en Galicia, e que nos resulte que somos os 14 que non cumplimos co requisito. Non temos ningunha parroquia priorizada. Ata o ano pasado estaba Louro, solo Louro, das 8 parroquias do concello, solo estaba Louro. Este ano quitouse Louro de entre as parroquias priorizadas. Non o quitamos nós, quítanolo a Xunta. Ten que ver cos criterios que se establecen para dicir o que é unha parroquia priorizada ou non. Como xa lle digo, un deles son o número de incendios e o devastadores que son estes incendios. Bien, falaba no pleno pasado da Sala Nacional de Muros, humidades, filtracións, pintura desconchada, fungos, etc. Se dixo que se estaba facendo algo, se progresou algo en eso. Hai algún estudio, algún proxecto, económicamente está ese proxecto, di canto hai que invertir para poñer eso en condicións? Hai un proxecto. O que lle dixen no pleno pasado foi que había un proxecto que se pideu subvención para ese proxecto que
era a de eficiencia enerxética, non? E que veu denegada. Pideuselle a Xunta e veu denegada. Agora hai que mirar outras liñas de subvención nas que nos poida encaixar o proxecto, pero sí sabemos o que costa acometer as actuacións necesarias. Bien, continúo. Camiño de Canelas en Esteiro. Aquí lle vou pasar un montón de información, sobre todo, os veciños, escritos, copias, que enviaron os veciños, están as firmadas, estarán aquí no Concello. En Esteiro, 23 de xaneiro de 2023, en Esteiro, a 16 de setembro de 2023, en Esteiro, a 20 de outubro de 2023. A verdade, o estado en que está ese camiño auténticamente lamentable. Non é algo que non debe desconocer o Concello. Está claro que hai que facer arreglos e amaños por todas partes, aplicarlle, se acaso, un orden de prioridades, pero en este caso de Esteiro, que habrá moitísimos máis, seguramente, desta maneira, necesita que por parte do goberno municipal se teña moi en conta. Tanto de lo mismo, camiño un rojo, que se teña en conta a petición dos veciños, tumba tan legal. Camiño de xa falamos, xa lle falei en pleno anterior, da parte de arriba, e volvolle ahora mismo falar, perdón, da parte de abaixo, e volvolle a falar da parte de arriba. Aquí non cabe pensar a reposición sería en esta parte, si pudera ser, de asfaltado. Aí o deixo. Camiño Solleiro, tamén ten necesidade, un camiño moi transitado, na parte que nos leva ao cementerio, que é moi importante, bueno, pois, que isto non é unha cousa tremendamente extraña. Hai socavóns e hai que amañalos e pode mesmo a necesidade de contratación algunha por parte da Brigada de Obras pois poderse dar. Camiño da Canle a Outeiro en Tal. O estado é o que é. Insisto. E usted me pode contestar con toda a razón do mundo. O estado é o que é o Concello pois ten os medios económicos que ten. Pero tal vez, habría que pensar en, na medida do posible, rebaixar en alguna parte onde se pudera o gasto corriente para dedicalo a toda a rede de camiños. Camiño, voulle chamar Camiño, lle acabo de falar, Camiño Real de Esteiro, conocido como, alguén o conoce polo Rezo do Lago, que, según poden ver, tuven por ali, forma parte do Camiño Santiago. Forma parte do Camiño Santiago. Pois xa vemos o que hai. Dicir, non é solamente que os veciños, que con todo o dereito pois teñen que ter un camiño en condicións, sino que por aquí, non sei cantas pasaron, centos de personas ou casi miles durante o ano pasado, e este ano pasando están nunhas condicións que hai que arreglar. Bien, digo, número 13. Camiño de Caracosta embadernado, xa falei dele en algunha ocasión, e vai a peor, constantemente. Xa sei cal é o problema, pero é o que é. Lixo no polígono, teño falado unha e outra vez do problema do lixo no polígono. Bien, isto foi concretamente o día 13 de xuño ás 20 horas. Unha persona sale dun coche, dun furgón e ponse a tirar lixo. É un parroquiano de por ali, pois lle di, eso non se fai. Tuvo que escoitar. Se houbera eu, automáticamente chamaba pola Guardia Civil. Se houbera eu. É o que non lle podo pedir ao veciño que denuncia tumba tal e tal. E de feito, xa verá a matrícula
está borra. Pois coas matrículas borradas non podemos denunciar. Si lo veo yo, vou eu a buscar a guardia. Sin duda ninguna. Porque Hai que poñer orden, Non- porque isto... nós somos os primeiros que sabemos que son particulares os que tiran o gasto. Bien, vou acabando, vou acabando. Camiño de Caracol está, Camiño Real de Esteiro está, Douteiro en tal está, Solleiros ao Cementerio está. Bien, lixo en San Francisco. Domingo día 14, xa a compañeira Inés fala algo desto. Lixo en San Francisco, normal e corriente, tal, pero está previsto para todo este verán a limpieza en sábados, en domingos, xa a recollida xa hai que amañala, pero o que a limpieza está previsto. Xa se está facendo. Porque isto era dun escándalo impresionante. Xa se está facendo. Ollo, a min me comunican isto unha e outra, ás 10 da mañán, e a 1 da tarde estaba todo limpio e impecable. Estaba limpio e impecable. Estaba limpio e impecable, sin problema ningún, pero a pregunta é, sí, Perdón, as limpezas fanse pola mañán, xa se están facendo. Empezaron os traballadores que veñen para as playas o día 15 e os fins de semana xa están facendo a recollida. O que pasa que a recollida non se fai durante todo o día, eles teñen unha xornada e fano polas mañáns. Por iso, cando che mandaron as 10, a mellor ainda estabas en recoller e dali a un pouco pasaron a recoller. non, pero con o que se fixo antes das 12 estaba aí, que é importante. Vou rematando. Acerca dun posible creación dun paso de peóns en San Francisco en Louro. Concretamente, se subimos do Caldeirón, costa arriba, a man dereita hai un paso de peón. Calquera que suba polo Caldeirón arriba, ao encontrarse co paso de peóns, ten que xogar co acelerador e máis co embrague para manterse no sitio, porque é así. Rógolle concretamente que se estudie a posibilidade, pedíndolle permiso a quen corresponda de carreteras, de habilitar pouco máis abaixo, sobre un cento e algo de metros, un paso de peón. Prescindir todo aí arriba e instalalo aquí abaixo. Paso ya pouco. Esta foto referida, pero xa me comunicaron hoxe que está limpo as duchas de San Francisco. Con respecto ás duchas, un ano máis, volvo a pedir que a pasarela que se instala para que podan acceder a pasarela azul, non sei de que se separe Da ducha. porque a ducha, a agua come a area, está comendo area, facendo furado, e xa houbo xente que se lastimou aí no sitio. Sí. Déixamo do paseo peatóns, que non me quedou claro. Non me quedou aí claro que era a petición. Continúo. Manolo, donde queres quitar o que está diante do caña? Sí. No. Queres quitar o que está O de arriba. o de diante? O que está ao lado do Caldeirón. Vale, este non está. Non está. No, ese non Vale. existe. Pois quedouche ben feito co Photoshop. Tamén. Fanse parece. maravillas. Quen ten gafas co Photoshop, se lle poñen lentillas, e quen non ten bigote nin lle crece, pois, se lle pon tamén. Lo paga. Bien, vou acabando, número 17. Volvo a preguntar, pabellón de Esteiro. O tema xa leva desde o ano acta da Xunta de Goberno, número 3, de febreiro de 2025, amaño de polideportivo, con todos os retrasos que hubo, por enfermedade non sei quen, non sei canto. Como estamos ahora mismo? O proxecto está feito e a intención de traelo na inclusión do post adicional. Sí. Bien. O proxecto está feito. Bien. Traerase o post adicional a aprobación nos vindeiros meses e hai toda a intención de incluir ese proxecto neste post adicional. Bien. Vou correndo.
Preguntei no pleno pasado, a rampa de las Xeiras, fíxose algo ali, algo de limpar ou algo, nin eso. A baixada ás playas. No, a rampa, as dúas rampas de las Xeiras, Ah, vale, perdón. as que Sí, as que suben para o lugar. suben para o lugar. Pois non se foi, Non se fixo. foise destrozar, pero non Teño non se lle obrigación de fixo, volver a preguntar. non se Bien. fixo obra ali. Da ponte de Badernado, concretamente, do mal estado que está, por os servicios técnicos se foi mirar algo. Pois estiveron facendo a revisión de todas as pontes. Teño que mirar se exactamente esta se revisou ou non. Pero sí que se estiveron facendo revisión das pontes estas que son todas máis ou menos do mesmo tempo. Sí que se estivo facendo exactamente desta, teño que mirar. Bien, continúo, te vou xa correndo, que oriña é estupendo. Vamos ben. Do certificado de IRPF recibín o correspondente ao ano 2025, pero no escrito eu solicitaba o do ano 2024 e 2023. Eu necesito 2024 e 2023. Me dou a impresión de que o problema era o ano 2023, porque sigo insistindo en que eu no ano 2023 non cobrei nada. E sigo esperando, eu non sei quen lle fixen mal, pero sigo esperando. Dou gracias afortunadamente que non necesito deso para tirar un día como outro. Bien. Isto era un rogo, Si un roga sí, que se lle paga o certificado dos anos 23 e 24. o que pedín no escrito. O que pedín no escrito. Ducha de San Francisco xa lle falei. Bien. Falado máis dunha vez, pero deste tal. Modificación da ordenanza e regulamento do mercado. Moción do ano 2024, xa pasaron 2 anos, que se está facendo un estudio para saber se o mercado de muros, que hai que facer ou que non hai que facer. Ben, vexo nos decretos. Un decreto en precario, importante, que autorizando pois, un tenderete non, fálalle de un mostrador para amaño de zapato, que boa falta pai no pueblo, que se amañen os zapatos. E iso en contra do que pon o regulamento e do que pon que non ven recollido para nada, que me parece moi ben que veña alguén a amañar os zapatos, que se lle podan levar, pero con isto quero decirlle que a ver esa empresiña que ofrezca alternativa, que non é barata tampouco, 13 ou 15 mil euros que dou a Xunta, e tratemos o tema da ordenanza e regulamento do mercado, hágolle ese rogo. Bien, con isto casi vou acabando. Pregúntolle do camping a Bouga, unha vez máis, todos preguntamos do mismo, en que estado se encontra a licitación ou a confección dos documentos para usar a licitación, etc. Pois está prácticamente listo, queda afinar 2 ou 3 cousas, pero este mes Secretaría estivo de traballo ata as orellas e decidimos pospoñelo para o mes seguinte, porque había outras cousas que urxían máis. É un mes complicado para o traballo de Secretaría e ADL neste caso, que ao final é en quen recae a maior parte do traballo, e aproveito xa que está aquí para decirle que lle estamos moi agradecidos. Bien, falaba antes dun paso de peóns, voulle falar ahora mismo dos pasos de peóns que faltan en algún sitio. Cousa que na legislatura anterior, usted, estando na oposición, creo que recordou varias veces. Fan falta pasos de peón, que non os hai, en Torea, en tal, en Abelleira. En consecuencia, se iso hai que tramitarlo na Xunta de Galicia, unha cousa, pedirlle permiso, os hai que facelo. Dígolle, porque eu estando na oposición pedinos e estando no goberno tamén. A parte de que os ten que autorizar a administración competente para que se poida autorizar un paso de peóns, é necesario que a vía este suficientemente iluminada e demais, e que haxa aceras aos 2 lados da vía. E iso, hai parroquias do noso concello que o cumplen en sitios xustos. De feito, en tal non se cumple.
Non hai na zona por donde na Baixada Cabanas, que é unha zona de moito tránsito, non hai acera dos dous lados da carretera, nin hai boa visibilidade. En Torea non hai aceras, nin a un lado nin ao outro. Entendo. Vou rematando tres cousas sobre os decretos. Algúna dúda me quedaba. Concretamente, vexo no decreto, bueno, na páxina non sei que, sí, na páxina decreto 550/2026 me fala, bueno, pagos. Unha empresa que me di servicio de acondicionamento cableado Concello, un importe de 5.300 euros. Perdón, servicio? Lle chama servicio de acondicionamento cableado Concello. Pudo ser cando rompeu o trono de tal, verdad? Non é? Pois mire, en Esteiro, en Tras da Costa. Iso foi un trono que caeu en Tras da Costa, que fixo unha canteira como un mundo e que estuveron un mes ali os electricistas cambiando todo o cableado. De feito, creo que se preguntou aquí varias veces en pleno porque estaba esa zona sin luz. Estaba sin luz porque se estaba cambiando o cableado. O trono caeu, fundeu todo e houbo que comprar cable. Bien, Moito cable. no mismo decreto a unha empresa, igual os titulares non se corresponden, pero me chama a atención servicio de revisión de extintores. 5.443 euros. Exactamente. Fala de revisión, Sí. non fala de adquisición. Revisan e os que están caducados cambian, home. A ver, o servicio de revisión de extintores non van a vir e dicirnos ese extintor está caducado e deixalo quedar no sitio. Veñen, revísanos, repóñenos, miran que estén a altura que marca a normativa, miran que haxa o número de extintores para os distintos espacios que marca a normativa. E, evidentemente, os que están caducados cambian e se traen outros. Bien. Remato xa, no decreto, bueno, decreto 541, a empresa que se ten feito contrato para animales extraviados e abandonados, do mes de abril me dá un importe de 6.600 euros. Se collen ou non se collen os animales na calle? No, mire, explícolle. Nós temos un contrato polo que nos dan, con unha cantidade mensual, temos 7 prazas para animais. Por cada animal que se recolle, págase todos os meses. Non se paga por que o collan e o leven. Cóllese mentres o animal está no refuxio, págase mes a mes por ese animal. Ahora mismo temos 20 e pico animales neste refuxio. Dos que, en moitos casos, ademais, hai que pagar nos que nos entran nese cupo de 7, todos os gastos van no cupo. Os que non entran no cupo, si se poñen malos, hai que pagar o veterinario aparte. E, lógicamente... Perdón. Tenemos este plan de colegio y tenemos internos 23. Vamos a ver. Mira, Gonzalo, por favor. Sabe que a atención dos animais da rúa é obrigatoriedade do Concello, é unha obrigatoriedade destas que nos veu imposta sin o acompañamento económico necesario, pero sí, eso é o que custa. Atender a un animal que alguén abandona, porque na maior parte dos casos son animais abandonados ou son froito de camadas incontroladas que se teñen nas casas. E si, todos os meses pasamos esos cartos.
1.000 euros arriba, 1.000 euros abaixo, non é das máis altas. Ten habido meses de chegar a pagar 8.000 euros pola xestión de animais. Permiso, última pregunta. Vexo o decreto, no mesmo paquete de decreto. Bien. A unha empresa, da outra dúas facturas, Servizo de Revisión e Reparación do cadro do bombeo según Albarán Anés. Total, 566 euros. Bien. A mesma empresa, Servicio de Reparación cadro de bombeo. É a mesma bomba. Non, temos moitos cadros de bombeo. Non di donde. Non di... Porque estos cadros de Eso pono bombeo... na factura, pero Sí. claro, lóxicamente aí vai reducido no decreto vai reducido o título. Temos distintos cadros de bombeo e as bombas estropéanse moito. Nada máis pola miña parte. Moitísimas gracias. Bueno, pois xa para rematar, permítanme que lle dé a palabra á compañeira Rivadeneira para que, aproveitando que estamos ás portas das festas patronais, que nos conte o programa. Bueno, pois gracias por darme a palabra. Como todos os anos ven sendo habitual, acércanse as celebracións das festas de Muros e como ven sendo habitual nos últimos anos vamos a celebrar o Día do Orgullo, o Día de San Pedro e o Día de San Lois. Entendo que xa todos os presentes son coñecedores da programación porque, bueno, foi publicada en redes sociais nos xornais e máis bueno, está colgada en bares e comercios do noso concello. Eu quero aproveitar que me dou a palabra a señora alcaldesa para convidalos a todos a participar nas festas, cada un pois na medida das súas posibilidades e tempo no que estén disponibles, pero eu quero facelos partícipes da festa, da programación e convidalos a que participen en todas e cada unha das actividades que hai. Sei que é complicado participar en todas, pero bueno, que están todos convidados e poden vir as que desexen, mandar representación as que consideren oportunas. Pois sen máis, boa noite a todos e moitas grazas por asistir. Boas noites.